porque había un problema. Esta ponte Esperela, é unha ponte estreita sen visibilidade. Entonces había que regular isto de forma segura e áxil. Conseguímolo con este sistema innovador. Despois hai outro pequeno problema, pero xa diferente do propio tráfico da ponte, que cando cruzas a ponte Esperela e queres incorporarte ao 504, este cruce, esta intersección é moi conflictiva porque hai problemas de visibilidade, non se ve ou vese moi pouco. Entonces fixemos unhas bandas de preaviso, reducimos a velocidade para facer máis segura este cruce. Eu non esperaba ou non supoñía que habría tanto tráfico como hai e como estades comprobando que hai neste ponte. Para min é un orgullo e a cousa que debe estar ou que está, que funciona moi ben, é que non hai ningunha protesta. Todo o mundo dice que foi das mellores obras que se puideron acometer para a seguridade viaria. Por lo tanto, eu nada máis que agradecerlle á conselleira e ao seu equipo esta instalación semafórica porque nos vai axudar a mellorar a sinalización e a seguridade de todos os veciños e os que nos visitan. E outra intelixencia que teñen estes semáforos é que contabiliza, decía o Xío, contabiliza os vehículos. Pois ben, a media diaria de vehículos que circulan é de 1.800 vehículos. É unha barbaridade para un concello, se me permites, alcalde, un concello que non sei cantos habitantes ten o concello de Leiro. 1.600. Circulan máis vehículos que habitantes ten o concello de Leiro, o cal é unha moi boa sinal. Dicía o Xío tamén que estamos a falar dun importe non moi elevado, pero es que ás veces as actuacións de menor coste son as que xeran máis beneficio a nosa cidadanía, e nós aquí estamos pensando principalmente por unha banda na funcionalidade e na seguridade viaria, como fixemos tamén coa iluminación, pero coa instalación semafórica claramente coa seguridade viaria, que é un dos obxectivos da Xunta de Galicia, por suposto, da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras.